Moi bons días a todos. Vamos dar comenzo a este pleno extraordinario convocado a petición dos tres grupos da oposición. O punto único é solicitude dos grupos da oposición para que o Goberno dé explicacións sobre a non execución de remanentes da liquidación do orzamento 2021. Tal e como lle consultei ao secretario, vamos intervir cada grupo. Neste caso, pois non hai votación, porque dice o secretario que non fai falta, o sea, que non ten que producirse ninguna votación. Por lo tanto, interviremos os grupos políticos, pecharei eu como manda a norma e acabará o pleno. Por lo tanto, en primeiro lugar, vou a dar un turno de 5 minutos a cada un dos grupos propoñentes para que digan as razóns, logo contestará o Goberno e logo a continuación haberá un segundo turno e xa o definitivo e último. O primeiro turno ten que ser de 8 minutos, o que primeiro fale, e o segundo de 5 minutos, o demais 5, e despois no segundo turno 3. A ver, o primeiro turno de 8 minutos, non? Non, xa vamos a ver, bueno, vou a todos en primeiro lugar. No primeiro turno... No, encende o micrófono, César. Sí. No primeiro turno, un dos grupos propoñentes ten 8 minutos e o resto dos grupos 5. E no segundo turno, un dos grupos propoñentes ten 5 minutos e o resto 3 minutos. Despois, pecha o presidente tamén con 3 minutos. Déxame ver para aquí. Ben, entón... Vale, como que irades. Paco, digo que non pode xogar é con armas cambiadas. Entón, vamos a ver, pareceme ben a proposta de Rafael, 5 minutos todos e 3 minutos todos. Parece ben. Ben, entón, por que orden hai que empezar neste caso, César? Pois, non sei, a mí serame igual que se pongan de acordo a eles, o grupo de... Entón, como queredes os turnos de intervención? Compromiso, SOE e bloque, nese orden. Perfecto. Ten a palabra o señor Cuña, ten a palabra. Bos días. Bueno, pois este pleno extraordinario como ferramenta democrática que ten a oposición para poder, igual que vostedes no pasado mandato facían convocatorias facíanos comparecer por cousas nimias ou levábanos incluso a debates un tanto absurdos utilizando ese tipo de ferramenta democrática. Esto decidimos pediría silencio se é posible, gracias. Levamos esta cuestión que nosotros consideramos bastante grave do que está pasando en canto a xestión económica por parte do Goberno no Concello de Lalín. Quero lembrar que o PP criticaba ao Goberno de Lalín por deixar de intervir, con palabras gruesas, ademais, o Goberno anterior por deixar de intervir 1,2 millóns de euros, 2,7 tendo reglas de gasto. E claro, é curioso, non? Porque a vostedes se hai algo que lles falla, evidentemente é a hemeroteca. O que antes era un escándalo sin precedentes do Goberno de Rafael Cuíña, agora parece que co Goberno de Xosé Crespo non pasa absolutamente nada. A mí gustaríame saber, por exemplo, señor Crespo, por que tivemos que traer a este pleno unha moción do Grupo do Partido Popular pedindo, non son gráficos con cartos públicos Abelino, pero son hemeroteca de xornalistas e de xornalistas de Lalín. Lalín pide a Hacienda la libre disposición de los remanentes. E claro, nós o que nos preguntamos os grupos da oposición, en este caso falo por compromiso, é para que pedían a Facenda a libre disposición dos remanentes e despois non os gastaban, non? Crespo apuntó que lo que quieren es que se les deje gastar el superávit y los remanentes, señalando que la crisis acarreará tamén unha importante pérdida de ingresos e non brutal. É dicir, piden que se podan gastar os remanentes, que quiten a regla de gasto e resulta que deixan sin gastar 7,4 máis 200.000. Para que pedían que se quitasen precisamente as reglas fiscais? E claro, eu creo que sin política financiera responsable, pois a día de hoxe sería moi complicado facer fronte aos gastos da pandemia. Gracias a que deixamos perfectamente a caixa do Concello, eu creo que foi posible este tipo de cuestión, pero eu insisto que o seu problema é a capacidade dos membros do Goberno. Estáse vendo nos números, señores Crespo e señora Paz Pérez, tenente de alcalde,
e tamén, como non, a hemeroteca. O que votaban en cara ao goberno anterior resulta que vostedes o multiplican por 7. Isto é así. E claro, en lugar de explicacións aos veciños, dedícanse a ser oposición da oposición, despois verémolo, dicindo que así as cifras do goberno anterior eran peores, tal, pero en vez de darlle aos veciños explicacións de por que deixaron tantos cartos sin gastar en un momento de crise tan fonda, non? E que os que queren é ser oposición da oposición e desisten de gobernar, oigan, pois sexan claros e diganlle aos veciños, en este momento non estamos capacitados para ser goberno. Queremos ser oposición da oposición. Oiga, pois díganlo claramente. Despois, mentindo aos veciños, saben, como diría un moderno, señores, os concelleiros máis novos, aquí hai un pequeno zasca, porque hai un informe de intervención do 31 do 10 do ano 19, digo polo que dixeron na prensa terxiversando, como sempre di a señora tenente de alcalde, é política, aquí parece que vale todo, parece aos veciños, miren, o que di o informe de intervención de 31 de 10 do 19, que xa estaban vostedes gobernando, pero fai referencia ao exercicio do ano anterior, e que o importe global do límite da regla de gasto era de 10.785.000 euros, e o gasto computable global foi de 10.327.000 euros. É dicir, que nos deixaban gastar 10 e gastamos 10. Cunha diferencia simplemente de 450.000 euros. E vostedes dicindo a xente que se deixamos 6 millóns sin gastar, mentindolles, creo que conscientemente. Eu creo que na política tamén hai límites, señores do Partido Popular. Tampouco tienen que facer gráficos con cartos públicos, Abelino, pero isto sí é verdade. Son o Concello de Galicia de 20.000 habitantes, con peores números de remanentes, e peores números de débeda. É a tormenta perfecta da falta de xestión. E a xesticulación, eu a respeto, señor alcalde, en estes momentos, pero que os números son irrefutables. Teñen peores números que Marín, teñen peores números que Estrada, teñen peores números que Ribeira, teñen peores números que Ponteareas, que Porriño, que Redondela. Absolutamente en todo. E como lles gusta tanto a épica de decir que vostedes traen aquí orzamentos históricos, o que é histórico é que deixaron sin gastar a maior cantidade de cartos da historia deste Concello. Son, dende un punto de vista económico e financiero, non me quero meter en máis cuestións, o peor goberno dende que entrou a democracia no Concello de Lalín no ano 79. En cifras, o peor goberno, sen dúbida. 7 millóns sin gastar. Moitas gracias, señor Cuña. Turno para o PSOE, quen defende eso? Señor Santalla, ten a palabra, Román. Pues moitas gracias, señor alcalde. Moi bo día a todas e a todos. Eu penso que estamos en un pleno absolutamente necesario, entre outras cousas, porque a oposición que hoxe convoca este pleno, pois en termos de votos, ten máis votos incluso co propio goberno, pero tamén por saúde democrática, porque pensamos que o noso deber é fiscalizar a xestión do goberno. Unha xestión que nós, desde logo, temos que calificar de nefasta, por aí están os datos que iremos desgranando, pero, sobre todo, que temos un goberno, señor Crespo, un goberno verde, é un goberno, sobre todo, de leña verde, que, como todos saben, leña verde é todo fume. Isto está clarísimo, porque a súa xestión o demostra así. Señor Crespo, acordámonos perfectísimamente cando usted entrou no goberno, de novo, nos pideu 6 meses. 6 meses para poñer o Concello de Lalín ao día. Ben, é que é verdade que inmediatamente nos volveu a pedir outros 6 meses. Dádeme un ano, que nun ano son capaz de poñer o goberno de Lalín ao día. Logo pideunos outros 6 meses máis, e xa vai ano e medio, señor Crespo, para poñer o goberno de Lalín e o Concello de Lalín ao día. Levamos 3 anos, está a punto de finiquitar o seu mandato dentro dun ano, e en estes momentos, que nos encontramos? Pois encontrámonos que o Concello de Lalín non está ao día, nada máis lexos, e hai os números que son os que creo que temos que desgranar, así o din de forma clara. Deixar 3 millóns de euros sin executar de pistas nas zonas rurais, eu creo que é imperdonable. E vostede seguramente nos vai a dicir, non, que xa os vou facer dentro
uns meses e que xa os teño presupostados e non se preocupen que dentro dunhos meses acaba o mandato, señor Crespo, e a xente leva meses, por non dicir anos, pisando lama, pisando agua, coas pistas cheas de baches e 3 millóns de euros, ni máis ni menos, nas zonas rurales sin gastar. Todos nos acordamos perfectísimamente cando ustedes tiñan un portavoz caído en desgracia, como tantos, como caen en desgracia por meter a mão no caixón, seguramente, pois resulta... Oiga, un momento, por favor, un momento. Non me interrumpa, señor Crespo. Eu interrumpo que son o presidente. Eu interrumpo que son o presidente. Iso que acaba de decir, eu interrumpo que son o presidente. Iso que acaba de decir non é de recibo. É vostede un impresentable. É vostede un impresentable. O que acaba de decir non é de recibo. É ou retira ou lle retira a palabra. Ou retira a palabra. Quen de nós meteu a mão no cesto? Dígame. Señor Crespo, eu non nomeei... Ou retira eso ou lle retira a palabra. Atenda, eu non nomeei a ninguén. Fixen unha alusión. É vostede un mentecato. Parece mentira. Como que non nomeou a ninguén? Vamos a ver, vostede ten datos... Señor Crespo, vostede ten datos de que a persona... Acábame de insultar. No, eu a usted respeteino. Estou dicindo que eu retira a palabra... Retiro o que acaba de decir, Non retiro. Usted leva 30 anos aquí e non ten por que insultar a xente. Escoíteme. Mire, vostede dixo textualmente. Dese conta que isto está grabado, Mire, vostede, tranquilo, non se preocupe. Vostede dixo textualmente que esa persoa a que vostede se refire insinuou que meteu a mão no... Non dixen eso, señor Crespo, non dixen eso. Non, está grabado, non se preocupe. Se hai algo que retirar, xa o retiraremos. Pero non se ofendan tanto, Non se ofendan tanto. É alucinante. Deixenme acabar a miña cuestión. É alucinante. Vostede sindicalista, que ben se sabe o que facían os sindicatos, cos cursos que lle daban. Vostede ten que dicir algo deso. Señor Crespo, non se preocupe que faremos o mismo que a vostede, non se preocupe. Non se preocupe que vostede pode acusarnos políticamente do que queira. Vostede pode acusarnos políticamente do que queira, políticamente. Pero se vostede se dixe a alguén do Partido Popular dicindo que meteu a mão na caixa, ten que dicir por qué, porque senón vai ter vostede unha querella. Doulle 3 minutos que era onde estaba antes. No, ten que darme... Ten 3 minutos. Ten que darme 4 minutos, que vostede interrompeu en 4 minutos. Así que terá que darme 4 minutos. E que vostede interrompame sempre, por que lle parece tan malo o que eu digo? Bueno, coño, se dixo unha generalidade, pero vostede de toda a oposición o único que se refiere sempre a mí. Ten 3 minutos. Eu teño 4 minutos, señor Crespo, son os que me corresponde. Perdóneme, o presidente son eu. O presidente son eu e vostede cando eu interrumpí faltaban de 3 minutos. O presidente é usted dice a insultarme permanentemente. Siga co seu. E a usted respeto moito. Eu vou dicir o que fan os sindicatos, non se preocupe. Vai levar unha boa ración dos sindicatos. Non me pode seguir faltando ao respeto desta maneira. Sí, faltar ao respeto. Chamalle vostede faltar ao respeto cando vostede, espero que os demais membros da corporación, da oposición, ratifiquen o que dixo o señor Santalla. No, se lles parece ben o que dixo o señor Santalla de que alguén do Partido Popular meteu a mão na caixa. Non dixen absolutamente, evidentemente non dixen nada deso. No, vostede non, pero eu simplemente lle digo que se están de acordo con eso que o digan tamén. Vamos a ver, señor Crespo. Continúe. Vostede non me deixou terminar a miña exposición. É como non me deixou 3 minutos. Non me deixou terminar a miña exposición. Ten 3 minutos. Interrúmpeme sempre e ese é o seu problema. Non me pode interrumpir desa maneira. Usted ten que deixarme seguir a miña exposición. E algunha cousa que diga, ao mellor non lle senta ben. Bueno, pois, eu non teño dúdas en se teño que retirar algo, retiro. Non, desde logo, non fago a miña exposición a base de descalificar a ninguén, nin con calificativos insultantes, como usted fai comigo permanentemente, Pero mire, dicíalle que tiña o seu portavoz caído en desgracia, non me dirá usted que o seu portavoz non caído en desgracia, señor Crespo. Por que caído en desgracia? Quere que yo diga? Ou digo a usted? Bueno, cando acusaba permanentemente a oposición... Claro que mo diga porque caído en desgracia. No, diga usted porque caído en desgracia. Pero o seu asesor... No, díceme usted, quere que yo diga, quero que mo digas. E todos sabemos por que caído en desgracia. Quero que mo digas. En todo caso, señor Crespo, ese que andaba ca estaca diario levantada, que era o seu portavoz, hasta cazos permanentemente ca oposición, por deixar de gastar 2,4 millóns de euros, pois compárese usted 8 millóns de euros, o campeón da xestión, 8 millóns de euros sin gastar.
Mire, sabe o que me pregunta a min a veciñanza? O primeiro que me pregunte é que deixe de insultarme permanentemente. Sei o que me di permanentemente. O segundo, sabe o que me pregunta, señor Crespo? Porque usted, tendo 8 millóns de euros no caixón, ten que pedir unha hipoteca para o Concello de Larín de 7 millóns de euros máis. Explíqueo ben, porque ademais é a 15 anos. Vostede que pretende? Votar 15 anos máis no goberno? Ou pretende deixar hipotecado as veciñas e os veciños de Larín cunha débeda cada un deles de máis de 500 euros? É, por supuesto, é subirlle os impostos, porque se usted ganarse, que non o vai ganar as próximas eleccións, o próximo que faría sería subirlle os impostos. Pero, mire, terá que explicarlle tamén á veciñanza de Larín porque non se gastaron 275.000 euros no comercio que estaban piando durante unha pandemia, porque non se gastaron en investimentos en deporte 725.000 euros, porque se deixaron de invertir 2,2 millóns de euros en pavimentacións e obras públicas, porque non se gastaron en saneamentos nas aldeas que estaban previstos, nin un solo saneamento, 700.000 euros. Señor Crespo, isto non hai por onde collelo. O señor Cuíña levalle dito algunhas veces que se lle brindaba a botar un amao. Eu, sinceramente, penso que usted fixo mal en despreciar a súa xestión e a súa experiencia, porque estes 3 anos que vostede leva, se seguira que a xestión do anterior goberno, seguramente llevan bastante mellor. Pero que a xestión que usted fixo, hai que dicilo así claro. E digo de corazón, se alguna cuestión dixen maldita, non ten ningún problema. Terminou o tempo. Ten a palabra o señor Vilariño. Bo día. Bueno, hoxe eu creo que desde a oposición situámolos a vostedes diante do seu propio espello, non? Un espello de, bueno, do que efectivamente nun principio eu creo que o que, bueno, tiveron un acerto e por eso están gobernando, que era venderlle á cidadanía unha xestión que ian facer que, desde logo, sitúase, como hoxe queda demostrado, nas antípodas do que é a realidade, non? Un espello que amosa que os veciños de Larín están gobernados polo goberno máis incapaz de todos os da historia, non? Se algo mostra, e con todo o respeto e en termos políticos faltaría máis, é a inutilidade política, porque eu penso así, e na segunda intervención ademais vou demostrar incluso as falsedades que se dixeron estes días. Pero se algo é grave, e eu pensaba cando era goberno e tamén o penso agora, é que quen deixa de gastar o orzamento que ten, pois amosa as claras o mal xestor que é. Por que? Porque os cartos públicos están para gastar, pero non gastar por gastar en viaxes a Miami, sino gastar, desde logo, para mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza. Estamos falando, ni máis ni menos, de casi 8 millóns de euros. Que a xente imagine o que se poderían facer con esos cartos. E falemos claro, por iso non é comparable, porque cando vostedes intentan poñer o ventilador para soltar merda, e perdonen a expresión, o que non é comparable é precisamente as condicións que tiñan vostedes as que teñen vostedes que as que tiñamos nós, encorsetados totalmente coa regla de gasto, estabilidade, etcétera, etcétera, non? Nós non podíamos gastar os cartos que tiñamos precisamente por el Montoro, e vostedes poden e teñen a capacidade en 3 anos de poder facelo. Eso, desde logo, cambia sustancialmente todo. E, ainda así, amósase que non son capaces. Eu, de verdade, eu creo que aquí, algún concelleiro, mire, e escoitando as cousas que vostedes teñen dito de nós, en certas partidas que non se gastaban, que si queren ya recordo na segunda intervención, algún concelleiro hoxe aquí, como mínimo, tiña que pedir disculpas pola súa incapacidade e inutilidade. Concelleiros con dedicación exclusiva, que non é que sexan concelleiros que teñen asesores, bueno, nunhas condicións óptimas a todos os niveis para precisamente dar levado ese traballo adiante. Vimos como
bueno, no 2021 de 6 millóns, por exemplo, en modificacións de crédito, só foron capaces de gastar 1 millón, o 19% só, deixando de gastar, obviamente, en pistas, en abastecemento, instalacións deportivas, comercio, etcétera, etcétera, etcétera. Toda esa xente que pense, bueno, pois cando viña aquí pedir cousas, pois por que non se lle fixo, non? Porque desde logo capacidade económica sí que había, non? Mire, a nós nos teñen comparado, e se facemos comparativas, vostedes deixaron de gastar en algún exercicio máis do 380% que o anterior goberno. Insisto, o anterior goberno totalmente encorsetado por reglas de gastos e tamén, perdón, porque aquí parece que non temos memoria, con minoría, un goberno en minoría e con un tránsfuga que desde logo lle sumaba a vostede a maioría que sempre lle facía falta, non? E esta é a radiografía dun goberno que temos, un goberno que ademais deixa de gastar 8 millóns de euros, pero nin tan siquera desos 8 millóns, pois di, pois vou amortizar o crédito que ten esta casa. Porque é un crédito que nos está ocasionando unha media de 1.200 euros trimestrais de gastos, que levamos gastado en intereses máis de 10.000 euros e que vostedes son tan inútiles, financieramente falando, que lles dá igual gastar en intereses, podendo desde logo amortizar ese crédito e desde logo non pagar intereses a un banco que non sei por que extraña razón vostedes queren seguir financiando. Por lo tanto, explíquenlle tamén aos veciños de Lalín como é posible que haxe un goberno que deixe gastar 8 millóns e que un crédito de 690 algo mil euros que hai a día de hoxe non se amortice. Gracias, señor Vilariño. Dan a palabra a concelleira de Facenda, Mari Paz. Bos días. Que a petición deste pleno extraordinario que vostedes presentaron o que fan é romper as reglas de xogo que este goberno lle brindou desde o primeiro minuto. Vostedes sempre tiveron información de primeira mão nos temas relevantes para este Concello, sempre convocando a Xunta de Portavoces. Vostedes saberán e valorarán se lles compensa. Pero, bueno, o que lles teño que explicar alto e clariño aos veciños de Lalín é que a convocatoria deste pleno extraordinario cun único punto, que é unha moción que ben se podría tratar no pleno ordinario deste mes, vaille a supoñer a todos lalinenses, vainos a supoñer das arcas municipais o importe de 2.080 euros. Vostedes interviron ou non nos interrompimos? Vostedes teñen a memoria o máis curta posible. Vostedes foron os que pediron que se aprobaran e se recoñeceran os plenos que se celebraban de forma extraordinaria. Íntegramente. E iso foi aceptado por este goberno. Foron vostedes que nos presentaron. Ben, o que xestionaron vostedes en 4 anos foi ridículo. Foron incapaces de presentar un orzamento en tempo e forma. Iso significa a maior irresponsabilidade do cuatripartito, a maior irresponsabilidade de calquer goberno. Cero baixada de impostos. En iso non poden dar ao goberno do Partido Popular do Concello de Lalín ningunha lección, porque non a puxeron na práctica. Carencia total de obter financiación de outras administracións. Solamente puderon recibir fondos europeos de EDUSI porque este goberno xa lle deixou a tarea media feita, senón vostedes non chegaban a tempo. Polo tanto, as súas mínimas versións en gasto público foi pírrico. O mérito que se lles pode calificar a vostedes é de saber vender o pouco que fixeron. En eso son magistrales, de verdad, en eso son a copiar. Nas semanas que levan falando dos remanentes non fixeron ningunha comparativa, ningunha, en absoluto. Por que non a fixeron? Porque os datos que vostedes coñecen saben que eran malos, tan malos que eran pésimos, e tiñan unha mala praxis de xestión que ninguén iba a copiar de vostedes. Ao longo do seu mandato, escoitamos en cantidad de veces, cando estábamos na oposición, que falaban de que estaban encorsetados pola regla de gasto, que tiñan un goberno en minoría,
que non sei cantas trabas lle poñía a oposición naquel momento que era o Partido Popular, pero ningunha desas razóns era suficiente para a súa pésima xestión. O que vostedes non tiñan era a capacidade de xestionar, nin eran capaces de facelo. Teñan coherencia e credibilidade, algo do que carecen totalmente. E voulles a facer visible e repasar do que vostedes non queren entrar. Mire, no ano 2018 só executaron o 19,5% das modificacións de crédito. Iso significalle o 80,50% sen executar. Vostedes protagonizaron o récord absoluto da inexistencia de accións. No ano 2017 deixaron sin gastar o 85%. No ano 2016, a última cifra que vostedes tiñan que executar, solamente executaron o 58%. No ano 2015, cando este goberno tiveron o cambio de goberno, había no Concello 2,1 millóns de euros. O remate do 2018, os remanentes eran de 6,7 millóns de euros. Iso quere decir que multiplicaron en 3 os remanentes municipais. Saben por que os remanentes desde o último exercicio ata o día de hoxe canto aumentaron? Soamente 700.000 euros. Pasaron de 6,7 millóns a 7,4 do que hai actualmente. En 2016, 17 e 18, as inversións foronlle solamente de 1.733.887. No ano 20 e 21 deste goberno, o investido son 2,7, é dicir, 1 millón máis que no exercicio que vostedes fixeron solamente en 2 anos. O cinismo de vostedes é tremendo. E xa na segunda intervención xa lles detallarei en que me fundamento este calificativo. Moitas gracias. Segundo turno. Señor Cuña, ten a palabra. Pois o dito, o que fan os, enténdaseme ben, por favor, os cobardes políticos é, en vez de, señora tenente de alcalde, estivo 5 minutos falando, terxiversando evidentemente, datos do goberno anterior e en ninguna sola xustificación da xestión de quen está gobernando. Pero isto tiñámolo claro. É dicir, oigan, aquí vimos, hai un novo goberno, pasamos polas urnas, pasáronnos a oposición, o povo de Lalín, e veñen a dar explicacións da súa xestión. Da súa xestión. Leva 5 minutos, vostede que é responsable desta área, falando do goberno anterior. E que o goberno anterior, ningunha sola explicación de por que deixaron casi 8 millóns de euros sin executar os veciños, ou por que lle pagan aos bancos todos os trimestres miles de euros en xuros, en intereses, para que nos escoite parte deste salón de plenos. E así estamos, señora tenente de alcalde, un goberno incapaz, facendo oposición da oposición, dedicándose durante 5 minutos, porque non hai máis, a falar do goberno anterior, en contra, por certo, do que din os informes do anterior interventor, que di que deixamos sin gastar no último exercicio dos que podíamos 450.000 euros. Vostede sabe que este é un zasca antolóxico, señora tenente de alcalde, estou falando da xestión deste ano. 450.000 euros pola regla de gasto era o único que non podíamos gastar, que non dimos gastado. 450.000. Gastamos, podíanse gastar 10, pero que di o señor interventor, que creo que agora é o tesoreiro desta casa. Entón, se quer, entramos en debate do que está pasando no Concello, ou porque a actual interventora lle está pedindo raciocinio no gasto, porque senón vai acabar habendo aquí un pez cando volva a regla de gasto. Que están facendo vostedes cos cartos dos larinenses? Ademais de non executalo e de non amortizar débeda, que como sabe o señor Crespo e sei eu, saberá alguén máis, supoño en esta sala, cun simple decreto pódese amortizar perfectamente de débeda, vostedes prefiren seguir pagándolle miles de euros aos bancos. Agora, se quere, podemos seguir falando da prehistoria, da xestión do goberno anterior, e o goberno anterior, e vostedes, con datos falsos, como me está apuntando moi ben a anterior concellera de Facenda desta casa, cando os informes do interventor din o que din, e cando os actuais informes do interventor din que vostedes foron políticamente incapaces de poñer en mans dos veciños infraestructuras e outro tipo de servicios por valor de case 8 millóns de euros, récord absoluto na historia desta casa, e que son vostedes, e o digo con dolor, teño que decilo, con dolor tamén, porque son o peor goberno dende o ano 1979 en números.
Eu non digo en políticas ou actuacións, non me quero meter en ese tipo de liortas, pero en números son o peor goberno da historia deste Concello. O goberno que tiña o orzamento máis alto e que deixou a cifra sen executar máis alta da historia. Señor Crespo, eu non lle estou pedindo a vostede, pero cese a quen tenga que cesar. Cese a quen tenga que cesar. Moitas gracias. Señor Santalla, ten a palabra. Bueno, pois como esperábamos, que non iba a ser de outra maneira, aunque sí que é verdade que tamén esperábamos pois tamén unha certa capacidade de autocrítica, non só de crítica, pero penso que unha defensa, pensamos nós que cunha defensa basada exclusivamente en atacar ao anterior goberno, pois, como mínimo en termos políticos, como suele decir, deixa moito que desear. Eu volvo aos números. Os números son os que son, señora Tenente de Alcalde. €500.000 sin gastar en servicios sociales. Hombre, eu creo que as necesidades na etapa que nos toca vivir incluso son superiores ás necesidades que temos habitualmente, que son moitas e variadas. E aí notase que falta unha política de achegamento á xente, de estar cerca dos problemas que ten a nosa veciñanza. Se usted nos trouxera aquí en servicios sociales, pois incluso un aumento do presuposto neste caso, pois seguramente sería ben vista, porque as necesidades da veciñanza de Lalín en servicios sociales son moitas e moi importantes. Todos sabemos que hai cola e, sin embargo, aquí a xestión, como vostede pode entender, pois deixa moito que desear. Pero xa contábamos con eso. Xa contábamos con eso, que a resposta iba a ser atacar ao anterior goberno. E eu creo que o anterior goberno fixo unha xestión que comparativamente ca de vostedes, en tempos completamente máis difíciles, con unha regla de gasto que tiña o goberno en minoría totalmente constreñido, con unha oposición, señor Crespo, durísima por parte de ustedes, durísima. Acórdome perfectamente que daquelas, como ben sabe, non estaba no Concello, pero me acordo perfectamente que a oposición era durísima. E con cuestións, desde logo, que ustedes nunca, ni siquiera, pediron disculpas, como foi todo o tema do parque en Europa, etcétera, etcétera. Pero a veciñanza ten que saber unha cousa. Hai moitas partidas orzamentarias que vostedes deixan de gastar e, polo tanto, a veciñanza está sin os servicios. Pero o que sí non deixan vostedes de gastar é todo o respecto a sueldos, salarios, asesores, propaganda, etcétera, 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 que iso gastan o 100% e ainda así non lle chega. Póñanse a traballar e deixen a demagoxia, deixen a manipulación, deixen de atacar permanentemente o anterior goberno, porque ao fin e ao cabo, iso parece que vai ser a única xestión que ustedes están facendo nestes últimos 3 anos. Moitas gracias. Turno para o señor Francisco Vilarillo, ten a palabra. Sí, bueno, eu respecto do tema do custe que vai traer este pleno, e supoño que non sei se o fago extensible, o que respecta nos vamos donar algunha asociación, vale, sin ánimo de lucro do noso Concello. Entón, no, ti gasta no que queiras, digo eu. Digo de donar o que costa este pleno. Bueno, eu querías que non me conteste tempo, porque... Perdóname, eu non te interrumpín para nada, Paco. Gracias. Segundo, se algo sai caro, señora concelleira, son os 2 millóns que lle costan a Lalín manter este goberno, non este pleno, vale? Eso sí que é moi caro. Entón, falemos con propiedade. Se nós convocamos un pleno extraordinario para que vostedes den explicacións da súa nefasta xestión e o que se dedican é a falar do anterior goberno, pois eu que creo que hai que poñer unha partida para o próximo orzamento para que vostedes, con todo o respeto, vayan a un psicólogo, entende, se ven asumido que son vostedes quen gobernan, non o anterior goberno. Asuman que son vostedes os que gobernan e asuman que son vostedes os que teñen que xestionar. Asúmano, porque a responsabilidade é de vostedes.
Entón, denlle explicacións aos veciños de Lalín por que non gastaron semellante cantidade de cartos. É así, con datos falsos. Mire, e co informe do interventor di isto textualmente, no 18, mire se os datos que lle pasaron a vostede, e xa me estou fartando de certas descalificacións de quen llos pasa a vostede, di textualmente, así é o límite da regra de gasto no ano 2018, e o gasto computable global foi de 10.327.235,97 euros, polo que a diferencia foi de 458.712, é dicir, o gasto feito no 2018 mantívose por debaixo da regla de gasto. 458.000 euros de diferencia sobre o que podíamos gastar. E vostede nos ven aquí contando historias que, vamos, falsas, que efectivamente poño o ventilador que todo vale, de como xestionamos un e como xestionan outros. Pero vostedes como son capaces financieramente de estarlle pagando os intereses a un banco para que desde logo derrochar, é como queimar esos cartos. De verdade que vostedes en termos económicos son capaces, e eu supoño que algún de vostedes dirá, pero menuda panda de inútiles teño, porque se non gastan, tendo cartos e podendo gastarlos. Gracias, Paco. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Ben, o dato dos 7,4 millóns de euros de remanente é totalmente... O dato dos 7,4 é totalmente irreal. E vostedes o saben. E se non o saben é porque son vagos. Porque a súa obligación de fiscalización debería de entrar por revisar as actas de Xunta de Goberno e de Pleno. Pero, bueno, voullo decir eu, voullo a poñer eu claro. Mire, 3.544.200 euros xa lle están comprometidos. E as partidas, voullas a decir, porque moitas xa están licitadas e comprometidas. E moitas xa con data para iniciarse. Polo que se refere á Rúa Maruja Gutiérrez e Montefaro, que empezarán as obras o 25 de abril, 385.647 da parcela do CIS, pavimentación en vías de Rodeiro e a Rúa da Calzada, pistas que xa están axudicadas, redes de saneamento, en Ateán, Louteira, Losón, actuacións na cuberta do Golmar, en relación que podría seguir dando. Pero, mire, vostedes o que intentan é seguir ocultando ese dato, pero díganlle, e decímolo tamén, que foi o goberno de vostede o que deixou perdidas 1,84 millóns de subvencións que ustedes non xestionaron e que non foron capaces de levar a cabo. E, señor Santalla, en servicios sociais non me veña vostede a indicar nada. Mire, teño aquí un informe do ano 2018 donde indica que contaban con 4.372 horas ao mes de axuda a domicilio, quedando pendentes de activar 717 horas ao mes. Eso sabe o que significa? Que quedaron moitos usuarios pendentes de recibir servicio. Rógolles e reitérolles coherencia. Coherencia e exercicio, porque, mire, o peor goberno a nivel económico foi o de vostedes. Nunca o dixemos, pero xa que chegado a este momento sí que hai que mencionalo, e nunca se pediron dimisións. Aquí foi presentado neste salón de plenos o que decía o informe da anterior interventora Eva Casal, na que quedou recollido que era unha situación caótica o goberno a nivel económico deste concello. Reiríanse vostedes que eran a quen lle correspondía tomar as decisións de goberno e de gestión deste concello. Vostedes serían os que se reían, pero por eso... Por favor, pode deixar... Estou no meu turno de palabra, señor Cuíña. Estou no meu turno de palabra. Por favor, está falando a teniente alcalde... A ver, por favor, está falando a teniente alcalde, respeten o turno de palabra. Cando non gusta, cando non gusta, cando non... Por favor, señor Cuíña,
señor Cuña, a tenente alcalde está facendo uso da palabra, o sea, a tenente alcalde está facendo uso da palabra, e se a vostede non lle gusta, lamento moito, está facendo uso da palabra, respeten, como respetou ela cando vostedes falaron. Cando vostedes falaron, ela seguro que tiña moito que dicir, pero calou hasta que lle tocou falar. Ahora está falando ela, respéteno, por favor. Remata. Mostra do que lle estou dicindo é a comunicación que se recibeu no ano 2019 sobre a liquidación de 2019, no que o Consello de Contas obrigaba ao seu goberno a xestión dos 4 anos a levar a cabo a elaboración dun PEF. Eso sí que é magnífica xestión. Ben, a ver, por favor, tócame a min agora falar. Tócame agora falar. Como tes tanto mono? A ver. Ben, señores da oposición, tócame falar a min e espero que me respeten. O que lle vou dicir non lle vai gustar, xa yo anticipo, pero espero que me respeten como eu respetei a vostedes, salvo a metura de pata do señor Santalla, porque non é de recibo que vostede acusa a alguén que non está aquí sin dar palabra. Sí, pero salvo ese detalle, salvo ese detalle, sí, pero salvo ese detalle, os coitenos a vostedes. Así que eu pídolles, por favor, que me respeten o meu turno de palabra. Que xa lle digo que non lle vai gustar. Bueno, Santalla, xa está. No, Santalla, mira, hai certas cousas, hai certos límites que non se deben cruzar. Ti verás. Hai certos límites que non se deben cruzar. Se hai alguén do Partido Popular que meteu a mau no peto e ti tes datos, por favor, vaite a Fiscalía, pero non acuses a unha persona que non está aquí, que se é de cobardes. Eso é de cobardes. Como que non? Mire o vídeo, ao acabar o pleno mire o vídeo a ver se acusou ou non. Bueno, Santalla, as cousas non son así. Aquí non vale todo, aquí vale casi todo, pero todo non. No, perdóname. Eu non estou escoitando. Ben, vamos co pleno. Por favor, Santalla. Bueno. Mire, señor Santalla, non porque non ten uso da palabra. Señor Santalla, señor Cuña e señor Francisco Vilariño, están no seu dereito de pedir este pleno extraordinario. Están no seu dereito, e eu respeto. Pero vostedes saben que tiñamos un pacto de caballeros e os pactos de caballeros cumplo sempre, donde a cambio de que vostedes, igual que o Partido Popular, tuveran 2 mocións cada mes e puderan meter o que quixeran, non había plenos extraordinarios. Eu entereime pola prensa, vostedes están no seu dereito, non pediron ninguna xunta de portavoces, nin pediron nada, convocaron un pleno, entereime pola prensa, están no seu dereito para facelo, que é lexítimo. Ahora ben, non me critiquen a min cando eu fago o mesmo que a vostedes, e cando algunha cousa que lle debía haber anunciado nunha xunta de portavoces, pois se enteran pola prensa, porque se vostedes o fan comigo, non pretenderán que eu non o faga con vostedes. Pero alá vostedes, cada un, esos son estrategias políticas e cada un defende as súas. Mire, a nós podemos acusar de todo o que queiran, de ser malos xestores. Bueno, vostedes que van decir, pero eu creo que non están acertados. Que digan que non somos un goberno capacitado para xestionar, home, podelle creer a súa parroquia, porque a súa parroquia creelle o que vostedes lle din a pie juntillas, pero sabe vostedes que a maioría dos lalinenses non queda, non o creen. E non deberemos ser tan malos cando despois de 25 anos nos descabalgaron do poder local e 4 anos despois volvemos subir ao cabalo. Eso sería que vostedes non o fixeron demasiado ben. Porque teño que lles decir unha cousa que vostedes deberían saber, pero creo que non a saben. As eleccións non as gana a oposición. As eleccións perdias o goberno. A ver se se enteran dunha vez. Así que, se nós votamos 25 anos gobernando e vostedes solo 4 e nos volveron poñer a nós, algo aí pasaría. Desde logo, non nos poden decir que é falta de xestión, porque senón os veciños non nos creerían. Os proxectos que quedaron encima da mesa de vostedes, sí, aproveitámolos en parte, pero houve que modificalos todos, Teresa, todos, tanto Montefaro como outro, había para 3 calles e danse feitos só 2. Por qué? Porque o que vai nas tripas é máis importante que o outro. Así que, mire, nós non perdemos ninguna subvención,
Nós simplemente non executamos unhos remanentes que os vamos a executar ao longo deste ano. Non perdemos ningunha subvención, como perderon vostedes, de 1 millón de euros. Por lo tanto, nós vamos a executar eses remanentes. E se pedimos crédito, señor Cuíña e señor Santalla, pedimos crédito, é precisamente para poder, no ano deste ano, axudicar as cousas que non fan falta, porque logo, no ano que ven, efectivamente, eu podo dedicar o remanente do ano que ven a amortizar crédito. E iso é o que conto facer. Ese é o que conto facer. Por lo tanto, ao final, cando termine a legislatura, o mandato, veremos como vai ser a cousa. Pero eu digo unha cousa, estou convencido que vamos dar conta do recado e nós vamos cumplir o que prometemos. Así que non se poñan nerviosos, tranquilícense, nós vamos executar como ninguén executou nesta vida o presuposto. Xo verán vostedes. Moitas gracias, levántase a sesión. Sí, bueno, pero polo menos non perdemos ninguna subvención.